O PSOE de Rianxo denuncia o que cualifica de incumprimento reiterado do goberno municipal coa veciñanza da Buin. Aseguran que promesas feitas dende hai anos, como o asfaltado de vías e a instalación de iluminación, seguen sen executarse. A veciñanza de Buin leva anos agardando por melloras básicas que, segundo denuncian os socialistas de Rianxo, foron comprometidas polo goberno local, pero nunca chegaron a materializarse. Eu creo que a política ten que servir a nivel municipal para resolverlle os problemas á xente e non para xerar frustración, e iso é exactamente o que está pasando aquí en Abuín. Son moitos meses de promesas á veciñanza e o que lle está a xerar esa sensación de frustración e de que os seus proxectos, as súas necesidades, pois non se cumplen. Ademais, son proxectos e necesidades comprometidas co propio Concello e co propio alcalde, co cual entendemos que este tipo de situacións se teñen que resolver. Dende o PSOE sinalan que esta situación está a provocar unha crecente decepción entre os veciños, que ven como as promesas se repiten dende 2023 sen resultados visibles. Entre as actuacións pendentes están o asfaltado de camiños e a instalación de puntos de luz, considerados fundamentais para garantir a seguridade e a calidade de vida na zona. A veciñanza de Abuín leva reclamando ese asfaltado durante os últimos 2 anos, con escritos continuos, porque non é que haxa un bache, que xa non hai nin asfalto. Eles pagan os seus impostos igual que todos os veciños, e o que reclaman é que se lle cumplen as súas necesidades de asfaltado, e a máis no punto no que estamos, pois tampouco hai luz, hai rapaces pequenos que teñen que ir ao colexio, e no ambiente de inseguridade que estamos vivindo últimamente en Rianxo, pois tampouco favorece esa situación. Os socialistas critican tamén a falta de información clara sobre que tramos serán finalmente incluídos nas obras, o que aumenta a incerteza. Lembran ademais que algúns residentes chegaron a presentar solicitudes ata en 4 ocasións, sen obter resposta definitiva. Porque o que vemos é que se están executando asfaltados en moitos lugares do noso concello, o cual creo que é satisfactorio para a veciñanza, pero eu creo que a responsabilidade dun goberno é actuar con planificación e con criterio e, sobre todo, con transparencia. E insistimos que teñen que cumplir cos compromisos que acadaron. Dende o Grupo Municipal exixen que as actuacións se executen canto antes e reclaman ao goberno local que pase das palabras aos feitos. Rianxo necesita un goberno que faga, non que expoña en redes sociais, porque despois esas cousas non se están executando, como vimos recentemente nas publicacións do alcalde. Necesitamos feitos concretos, necesitamos que se resolvan as promesas que fixo este goberno e que asume eses compromisos coa veciñanza. O PSOE pide así solucións inmediatas e maior transparencia por parte do Executivo local.